boa tarde. Como so permiso, imos dar paso a esta presentación. Hoxe temos a sorte, para min sempre é unha sorte, de inaugurar non só un novo libro, senón un novo autor. Porque un editor, entre outro dos gozos desta profesión, é o de descubrir novos talentos. Xente que está aí como unha formiguiña traballando no silencio da súa casa, pensando en algo que podría ser interesante para que outros o lesen, e ao final confía en ti como editor, confía no teu criterio, para que ese libro pois vexa a luz e pase dun soño, dunha cousa imaginaria, a unha cousa real, un obxecto. Os que traballamos nos libros temos esa sorte, que convertemos eses soños, esas ideas que están na nosa cabeza en algo tangible, algo que está aí e queda para sempre. No caso de David, el ten un podcast moi famoso, cada vez máis famoso, que ademais agora, aparte de ser podcast, pois tamén inclúe vídeos, bueno, depois falaremos desa túa faceta. Leva bastante tempo con ese labor, e como é historiador, e como é divulgador, e como está atento ás cousas, porque ademais é moi novo, ten 28 anos, e quere, bueno, pois darse conta de moitas cousas que están pasando, e sobre todo que faltan, neste caso no mercado editorial, pois dirixiuse a min e díxome: eu creo que fai falta un libro destas características, un libro pensado para todos os públicos, pero que actualice determinados paradigmas da nova historia. El estudiou historia en Santiago de Compostela, polo tanto é historiador, ten todo o mérito para facer un libro deste estilo. E entre as ideas que el tiña e algunhas que eu modestamente lle puiden aportar, pois construímos a historia de Galicia en 30 obxectos, que penso que, agora imos debullar na conversa, pero penso que cumpre principalmente ese obxectivo, non? O de divulgar, o de ir enchendo ocos que temos no estudo, no coñecemento de nós mesmos. O pobo galego, eu sempre digo mesmo, é un pobo con moita cultura, con moita historia, pero que aínda, curiosamente, ten moito que desenterrar e que ten moito que descubrir. E penso que a liña que inicia David con este libro, que espero que sexa proveitosa, pois pode a seguir el e poden a seguir outros moitos, non? Agora deixo que digas boas tardes e depois empezo a preguntarche cousas. Vale, pois, dar boas tardes, darvos as gracias aos que estades aquí, por vir escutar un pouco o que temos que dicir, tanto o editor como a min. E decía el de que confiou, que eu como editor confiei nel. Eu tamén teño que agradecer que como editor confiar en min, porque ao final xa yo repitín como 5 veces, pero non é fácil arriscarse cunha persona pois que non conoce moita xente e que tampouco é que sea un autor pois recoñecido, non? O fácil sería pois sempre apostar polos mismos. Entonces, gracias César, e xa cando queiras podemos facer. Eu falaba antes de que efectivamente ti levas tempo xa facendo o podcast e outras cousas nas redes sociais, pero cando che xorde a idea de facer un libro destas características? E sobre todo, porque un rapaz que efectivamente non ten nin 30 anos, que xa se cría nun ambiente completamente digital, cando ti naciches, prácticamente naciches cando a internet, quero dicir, cando se xenerizou a internet, pensa que o libro aínda hoxe, no ano 2025, é un material interesante para divulgar? Esa é unha pregunta moi interesante. Cando eu especialiceime no máster de arquivos e bibliotecas, e un profesor nos dixo: houve moitas cousas nos últimos anos que intentaron ao mellor desbancar o libro, como o libro electrónico, e todos, que si poñer tablets nos colexios e tal. E dixo: se vos dades de conta, desde que naceu o libro como tal, nunca desapareceu este formato. É un formato que co paso do tempo a min recordou un pouco a Iglesia, non? De que a pesar de todo o formato sigue e sigue, e non hai, é dicir, por moito que a día de hoxe o libro electrónico podería desbancar perfectamente, e non, a xente sigue preferindo comprar papel, ou iso son as estadísticas, as últimas estadísticas que creo que hai. Entonces, o libro, a pregunta que me facías ti, de por que creo que un libro é un formato interesante, é por dous aspectos. Unha por iso, porque o libro eu creo que é un obxecto que nunca vai pasar de moda, nunca, eu creo que vai vir con nós sempre. E dúas, porque quería salir un pouco da miña zona de internet, de facer vídeos en internet e de facer podcast. Unha forma de dicir, o mundo digital, por así dicirlo, está sendo coberto, e agora quero pasar ao mundo non digital para poder chegar a xente pois que non consume tantas redes, tanto sean nenos
como persoas máis adultas. E tamén, como dicías ao principio, o libro eu pretendía que fora para todos os públicos. Moita xente, ao mellor, xa me dixo, pero que público é? Para todos, porque a maioría non coñece moitas cosas de que aparecen aí, tanto nenos como adultos, como, bueno, de todos os rangos. Obviamente, claro, se eres unha persona moi curiosa, moi bueno, que lle interesa moito historia de Galicia, claro, moitas cosas vanche a sonar, pero unha persona normal non coñece moitas cosas que aparecen aquí. Entonces, a idea xorde, pois nos últimos, diríache que meses antes, no último ano, mellor, antes de poñerme en contacto contigo, é dicir, a finales, o mellor de 2023, porque tiña cousas guardadas, eu vía que funcionaba ben o sistema de contar cousas curtas en internet, e dixen, isto se o traslado a un libro, contando cousas curtiñas e sinxelas, pode ser que funcione como unha especie de cabalo de Troia, na que a xente, pois, ve algo pequeniño, despois, se quere, que amplíe información. Entonces, máis ou menos é iso. Esa é a intención, aí foi naceu a idea. Mirei, obviamente, que vos como editorial tendes libros de Galicia pequeniña que son moi parecidos nese aspecto. É verdad que o vosso está pensado para aínda máis pequenos. Eu creo que acertamos, bueno, propuxite a idea, despois xa vos, tanto ti como Miguel Robledo, que é o ilustrador do libro, traballastes moi ben a marca, construístes moi ben o libro, xa se nota a experiencia de ambos en todo, captastes a esencia, incluso a mellorastes. Eu esperábame ao mellor unhas ilustracións máis sinxelas ou un libro menos elaborado, e ao final pois resultou pois que o libro como tal é un obxecto bonito, este libro en concreto. A verdade que é bonito. Temos dito moita xente. A historiografía clásica, non só en Galicia, sino en todo o Occidente, baseouse case sempre en dous elementos, os acontecementos e case sempre a historia política, non? Iso, decir, incluso xa nas crónicas dos historiadores romanos, nas crónicas medievais, sempre era casi prácticamente pois a vida do rei, emperador, o que tocase, e un pouco os acontecementos, sobre todo os principais, as batallas, as mortes, ese tipo de acontecementos, non? Sí que é certo que desde xa hai bastantes décadas hai unha revolución historiográfica que por un lado o que busca é a historia social, e dentro desa historia social o que se chaman as voces baixas da historia. Eu non sei se ti cando o primeiro pensamento era este tipo de libro, ou se motivado por ese paradigma tiñas outras ideas antes de facer isto, en relación coa divulgación que querías facer. O sea, de facer isto... Facer un libro, unha historia de Galicia a través dos obxectos. Dos obxectos, sí, contando sempre desde abaixo, na gran maioría. Si, sí, claro. Que esa foi unha idea que xa tiñas... Sí, se facía algo era sempre no que abarcara a maioría da población. Sempre iso teño claro. O que dicías ti da historia política, claro, é normal, é dicir, a xente ao largo da historia hasta fai nada era analfabeta, claro. Non sabía escribir, non sabía... Ou entón sabía que, é dicir, os cronistas ao final pois escribían pois a xente importante, pois o emperador Trajano pois conquistou tal cousa, e claro, iso había que deixalo en constancia. É normal iso, pero que sea normal que se escribira sobre persoas moi importantes como emperadores, raíñas, reis, non significa que é dicir, non podemos a través de aí facernos unha mente, unha sociedade como era a sociedade naquele momento, non? É imposible, por qué? Porque os que acompañaban o emperador, o rei, ou quen fose o que mandaba, non era a gran maioría, e a gran maioría pois quedaban nas cidades, nos povos, nas aldeas, pois traballando, facendo as súas labores do campo, as súas labores domésticas, e claro, diso hai cada vez que pasa o tempo hai máis documentación, pero se imos a Idade Media, a Idade Antiga, hai moi pouquiña documentación. O que se sabe, pois vaise collendo pois de excavacións arqueolóxicas ou atópase algunha descripción por casualidade de alguén pois que por algún tipo de delito ou que fose, pero escrito como tal, claro, como a día de hoxe, como sí que hai descripción de cousas, non? Pois agora podemos coller unha novela de aquí, mira, sin ir máis lonxe, a de Sara Vila do incendio que está aí, se a collemos fai unha descripción bastante boa do que pode ser o rural galego, e iso sería un documento histórico non 100% verídico, porque obviamente aí hai ficción, pero sería un documento histórico en caso de que o día de mañá necesitáramos, non houbera fontes e necesitáramos acudir. Ela reflexa bastante ben nese caso, pois como era máis a cultura popular entre os seus avós, como fala da zona esa na que houve o incendio,
eu sei, no, porque, bueno, estuve no sitio no que ela intentou describir, e a verdade é que se asemella moito bastante. E aí está de por que eu tiña claro que iba a ser Historia desde abaixo, para que sempre se asemelle máis ao que somos, ao que é a maioría, non... Tiñas claras as coordenadas, é dicir, contar a historia de Galicia a través dos obxetos, Sí. e tiñas claro que querías que fosen obxetos que representasen, por así decirlo, a Galicia popular, a Galicia anónima. Sí. Supoño que o seguinte paso é escoller os 30 obxetos. Efectivamente. Aí formas parte tú dun proceso bastante importante, como xa sabes. Vieiche unha proposta, non sei se foron 50 ou alrededor de 50, e a partir de aí foches tú propoñéndome eliminar estes ou engadir estes, e eu foche dicindo se sí, se no, hasta quedar en 30. Moita xente pregúntanos por que 30. Eu creo que foi basicamente para adaptarnos, no, á extensión do libro. Sí, non queríamos que tivese demasiadas páxinas, pero que tampouco fose unha libretiña. Exactamente, porque o mellor 30... E ademais, casi sempre agora está 25, 50, 100, entón o de 30 era que daba un pouco distinto. Sí, é como, sí, como que suelen, ou 10, 25, 50 suelen ser números máis atractivos, no? Porque de feito hai, mirei outro día tamén na Feira do Libro, uns libros que hai de non sei se era de Rafa Quintía, por aí unhas guías de 50 lugares de Galicia, algo así pode ser. Pois, claro, ese número é bastante, ou 100, ou Galicia 100, Galicia 100 obxectos. Bueno, pois 30 xa está, é un número como outro calquera, e adaptábase ben á extensión, o sea que, perfecto. O que buscaches foi un equilibrio histórico, que dicir que non fosen todos da prehistoria, Sí, ni todos claro, da Idade Media, senón que iso sí, claro. fosen contando a historia cronolóxicamente. Sí, iso sí. E despois hai algúns que son únicos, que sei, pois, por exemplo, falase do Códice Calistino, que é único, e despois outros que son comuns, como a Campao ou a Roda do Muiño. Por exemplo, sí, non, é dicir, non falo da roda de Muiño do concello da Laracha, non. Claro. Falo, pois, en xeral, sí, é verdade, sí, tens razón. E iso axúdache, desde o teu punto de vista, a dar unha visión panorámica e completa do país. É dicir, tú crees que con eses, por así decirlo, uns obxetos que nacen dunha imaxinería ou dun enxeño particular, e que sei, o xadrez de Rocha que se lles atribúe a Ilduara e a San Rosendo, por exemplo, fronte a Campá, non? É dicir, nesas dúas dinámicas crees que se condensa a historia do país? É difícil facer unha historia de Galicia en 30 obxectos, como xa falamos tamén o outro día. É difícil porque, ao final, sempre vai haber xente que detecte algunha lagoa, é dicir, aquí, bueno, pois aquí eu metería este, é dicir, opinións é subxectivo, é como ben detectou Miguel cando fixo a presentación en Santiago. Efectivamente, este libro hai bastante da miña personalidade aí. Hai moitos historiadores, como eu, moitas historiadoras, que non collerían estes obxectos, pero eu collinos porque eu criei-me nun entorno totalmente rural, de orixe, pois, labrego, eu dicir, eu quería ver reflectido aquí o que eu, pois, vía usar nalgúnas cousas, non? Por exemplo, o lagar, eu viño usar a meu abuelo moitas veces, incluso eu, cando era pequeno, estar con ele, eu e meus irmáns. A Campá, obviamente, hasta a día de hoxe, ainda sonan. Basicamente, pois, é dicir, é difícil, pero eu intentei. Dito isto, hai obxectos que teñen que ser, claro, concretos, como que dixeches tú, o Códice Calistino ou o xadrez de San Rosendo e Ilduara, porque hai cousas concretas das que hai que falar, pero despois sí que hai que ir á xeralidade. O carro, non me podo centrar nun carro en concreto, despois non me podo centrar nun foxo do lobo en concreto, porque hai varios no sur de Galicia, norte de Portugal. Bueno, é dicir, ao final trátase de intentar abarcar o mellor, o máximo posible, pero obviamente nunca, eu creo que non hai ningún libro que contente a todo o mundo, tanto sea de divulgación como de literatura, como que sea. Home, penso que quedan contentos. Outra cousa é que cada un de nós, igual que cando vemos un partido de fútbol e meteríamos ou sacaríamos os xogadores ou outros, pois efectivamente pode haber discusións e eu metería esta outra cousa e quitaría aquela outra, pero creo que contentos quedan, porque creo que os obxectivos principais, que eran comunicar globalmente a historia do país, está completamente conseguida. Eu creo que sí. Sí, eu diría que sí. Estamos falando desa busca do equilibrio, pero tamén me interesa un pouco a busca de fontes, é dicir, este é un libro divulgativo, un libro para todos os públicos, un libro accesible, creo que pode ler calquera neno a partir de 11 anos, pode entenderlo perfectamente, que estea interesado, claro, non hai que obligarlo a lelo, pero no momento que estea interesado creo que sí que o entende ben, pero despois ten unha ampla bibliografía, e cada capítulo está traballado coas fontes e a documentación de cada elemento, non? Sí. Ao final, desde a bibliografía acumulada desde que empecé a estudiar historia en 2015, creo que foi,
Sí, empezas a coñecer pois, os historiadores, as historiadoras, vas vendo as súas investigacións, as súas novas investigacións, cousas que fan interesantísimas, pero claro, que non salen á rúa, e tú vas acumulando todo iso, vas vendo, vas tamén reflexionando por ti mesmo, vas fijándote en outras personas, como, por exemplo, nas investigacións aquí de Perfecto, bueno, que lle publicar, bueno, o libro que editastes de Lobariñas, que me parece, sinceramente, dun gran valor. Entonces vas fijando nesas cousas, e decides pois acumular iso todo, esa bibliografía toda, sabes máis ou menos, por iso relativamente o proceso de facelo pareceu breve, entre comillas, que me dixeches unha vez que suele ser o mellor de máis tempo, pero porque eu xa tiña moitísimo avanzado, non nada escrito obviamente, porque eu non me vou poñer a escribir algo que non, como non se vai publicar, pero sí que sabía onde atopar cada cousa. Ya a día de hoxe, pois, se me preguntas de X temas, pois é máis ou menos referenciar onde podo atopar cada cousa, cada tema, porque bueno, é importante. Eu sei máis ou menos pois, o que ten cada, porque estudiei archivos e bibliotecas, entonces eu sei máis ou menos que cada archivo que tipo de contido pode ter, sei máis ou menos no archivo provincial de Pontevedra que pode haber, despois que pode haber nos concellos tamén, na maioría de documentación que hai. Entonces, bueno, pois iso todo facilita a búsqueda de información, claro. É unha cousa gradual. Ti dicías ao principio que a xente que coñeza a historia de Galicia moitos obxetos seránlles familiares, sí. Pero ainda así eu creo que hai determinados obxetos, non digo que sexan misteriosos nin que ti os descubrises da nada, pero que quizáis coa mirada de hoxe cobra máis importancia que o mellor este libro se fixese 50 anos. Por exemplo, as neveiras, sí. Os foxos do lobo, é dicir, hai unha serie de elementos que ti eu creo que é a primeira vez que nun libro deste estilo se fala deles deste xeito, non? Por exemplo, as neveiras. Contanos un pouquiño o que son as neveiras, porque eu creo que moita xente non o coñece. As neveiras son como, bueno, son como pozos bastante profundos, son de 7 metros ou así, que bueno, empezaron a facer a final do século XVI, e sobre todo fixérono mosteiros, porque son os que tiñan a capacidade para facer ese tipo de cousas. Despois algún nobre, pero moi pouquiño. A documentación da época é que eu estive vendo, falanos de moi poucas neveiras polo territorio galego, pero bueno, estaban espalladas en mosteiros altos, como altos, quero dicir, de altitude, como pode ser a Franqueira ou a Cibeiro, por exemplo, que están os dous no interior de Galicia, un está na Cañiza e outro está cerca de Lalín, pode ser? Forcarei. E esas neveiras, pois, durante o inverno, os frailes pagábanlles a xornaleiros para que acumulasen neve neses pozos. Entonces íbanos separando por capas de millo ou do que tivesen para que fixesen como unha capa illante, e despois, co paso do tempo, pois esa neve toda formaba pois o que ven sendo o xeo. E había dous opcións: para consumo propio, pois para curar enfermidades como febres e demais, ou incluso tamén no verán refrescarse, ou vender. Por exemplo, o mosteiro da Cibeiro vendía a Santiago, vendía a Coruña, vendía a xente pois con certo estatus. E despois tamén aquí hai trampa, porque moitos deses mosteiros decían que era para consumo propio cando vendían, porque se declaraban que vendían había que pagar. O sea que iso sempre pasou, vai pasar. Ya era moi común. Entonces, cando se fixo o catastro da Senado en 1753 e se foi a estas neveiras, por exemplo, o mosteiro da Franqueira xa nin declarou que tiña a neveira. E a neveira pois estaba ali. É verdad que a finales do século XVIII pois foronse deixando de lado. Non se sabe moi ben as razóns. Fálase dun cambio climático, dun pequeno cambio climático, pero non se saben as razóns exactas. Non sei se deixou de dar negocio, ou mellor daba máis perda ca ganancia. E é moi interesante porque ao final falanos dunhas cousas que a xente desconoce, non? Como se podía facer xeo fai 300 anos, fai 400 anos, porque pénsase que é actual, que o xeo se pode facer da hora, non? E que consta tamén que xeo tamén se facía en Mesopotamia ou en Roma, pero eu quixen referenciar Galicia porque evidentemente o libro era de Historia de Galicia. Entonces é moi interesante esas neveiras, fálanos pois dunha tecnoloxía medianamente avanzado, por lo menos coñecían como era o proceso, está ben. Os mosteiros a verdade é que sempre
non quero quedar eu aquí de religioso ni nada polo estilo, pero sí que é verdad que se tende a demonizar un pouco os mosteiros, e os mosteiros foron moitas veces lugares de avance tecnolóxico, tanto en agricultura como noutras cousas tecnolóxicas, ou tratamento dos animais, da gandeiría, ou incluso de facer produtos da forma máis eficiente, como mel ou así. É moi interesante, os mosteiros son moi interesantes. É verdade que despois sí que hai unha sombra sobre eles, de cobrar rentas e demais, pero bueno, ese tema en concreto é interesante. Entonces esas neveiras non están por todo Galicia, están nos sitios así máis altos nos que se podía, sobre todo no interior, e nada, facían xeo, vendíano, e claro, a maioría da xente, li un artigo dun historiador que dicía, claro, cando eu pregunto que é, nadie me sabe dicir. Por exemplo, os castros hai lendas, ou cas mamos hai lendas, e inventáronse unha historia alrededor desa mama, pero das neveiras non che saben dicir, porque ao final a construcción parece moderna, porque sabedes, hai pedras, está construído con pedras e parece relativamente recente, e nadie lle sabía dicir, nin contos ni nada. Hai un burato aí, non sabemos o que é, xa está. A maioría non había, como pode haber cas mamos, non falaban de nada, nin buratos de nada. Me parece que solamente unha persona lle dixera que hai que vivir ao demo, pero nada, a maioría non hai cero cultura popular alrededor destas cousas. Tamén é verdad que o número é muitísimo menor que o número de mamos hai miles, neveiras non. Claro, pero supoño que primeiro, polo que distí, xa están construídas nunha época moderna, unha época en que se miras os muros é unha época casi pre-tecnolóxica, é dicir, que xa a xente non necesitaba crear un mito alrededor diso. E despois que, claro, o estar baixo o dominio dos mosteiros, pero supoño que tampouco era algo que todo o mundo coñecese, incluso o proceso, non? Mellor, sabíase que había un sitio fanxel, non? A mellor alguén iba a traballar, algún dos xornaleiros estes e tal, pero despois, claro, perdeuse na memoria, xa nadie falou diso máis, e debeu quedar aí como, é o que distía. Ademais tamén, a neveira da Franqueira, que eu fui a ver, pois ten uns muros que de verdad que parecen actuales, o sea, están moi ben feitos, excepto a parte de arriba, que iso non dura, pero o pozo está casi intacto, o sea que... Pero eso explica moi ben os procesos de desmemoria, que ás veces a xente pensa que o mundo que vivimos é un mundo que se vai coñecer para sempre, non? Temos unha sensación de perpetuidade, non? Que eu creo que é o autoengano humano, porque non hai nada menos perpetuo que o ser humano, pero que tamén na historia non todo é perpetuo, senón que acaba esquecido, non? Enlazando con isto, hai unha cousa que me parece moi interesante no libro. Falábamos antes das novas tendencias da historiografía, da necesidade, lóxicamente, de renovar as fontes. Ti aquí supoño que en determinados capítulos te enfrontaches a contradición das fontes, é dicir, que o mellor para algún elemento dicíase unha cousa nos anos 70 que hoxe se contradí. Eu creo que incluso hai un capítulo, creo que no da prehistoria, que fala justamente disto, non? Ata agora pensabas non sei que, pero agora os novos estudos, porque claro, tamén hai que contarlle a xente que non o saiba. Na historia estáse producindo unha revolución tecnolóxica, sobre todo na arqueoloxía, e na xenética, que vai cambiar moitos paradigmas, non? Sí. O conxecto do que falas concretamente é o biface. Sí, é dicir, nos anos 60, 70, pensábase que o xacemento máis antigo de Galicia pois non superaba os 50.000 anos ou cousa así, non me acordo exactamente a data, hasta que fai pouquiño pois como dices ti, se avanzou moitísimo nas ferramentas arqueolóxicas e descubriuse pois co de Porriño, onde están as gandas de Budiño, e tamén nas Neves ou outro xacemento en Arbo, que están ao lado do río Miño ambos, e pois xa se traslada a 300.000 anos, e esa datación xa se equipara a do resto de Europa. Entonces, o que se fixo moitas veces, moitos historiadores españois, o que fixeron foi decir que como en Galicia o Paleolítico chegara máis tarde, pois que o atraso de Galicia xa viña desde esa época, cousa totalmente, vamos, para mí non ten moito sentido, porque... É curioso que xa nacimos atrasados. Claro, non ten sentido ningún, porque Galicia non, aparte non existía, Galicia non existe a partir, bueno, pois de que se crea a provincia da Galicia e demais, bueno, algúns poden dicir un poquinho antes, un poquinho despois, o que sea, pero vamos, que non existe, non hai por onde collelo, aparte non había tampouco unha civilización como tal, é dicir, non se rexían como por reinos ou por o que fose, non había unha organización. Claro. É ao que me refiero, non había algo
Eles simplemente, pois, por tribus ou polo que fose, non controlo exactamente O moito. mapa era o mesmo, pero Sí, a o mapa era división, pero a saber como era, claro. Exactamente, e é moi importante o territorio en función da organización social traballase dunha maneira ou doutra. Claro. É dicir, se imos á Idade Media, pois o territorio estaba traballado dunha maneira, e a día de hoxe, pois doutra, e é moi diferente, notas na xeografía, no que se construe, no que se deixa de construir, na industria que hai, na que deixa de haber. Entonces iso, ese é un obxecto interesante polo que diste, no? de novos paradigmas ou reformular a historia e demais. E despois iba a dicir unha cousa, pero olvidouse. Entonces, Entre se van outras preguntas igual sí, chego. dime. A min hai un obxecto que creo que o que máis conexión emocional teño con el, que é o almanaque ZZ, non? Sí. Porque xunto con Nunca Máis son como os elementos históricos que me tocan na miña biografía, non? E ao final iso, pois, todos somos egoístas e echamos esa atención. Pero tamén, no momento de editar este libro, decateime de que efectivamente nos na nosa propia vida tamén vivimos un proceso histórico, é dicir, que vamos xerando pasado, non? Claro, ti és moi novo, é dicir, que para ti iso ainda é complicado de asimilar, non? É dicir, os que vamos cumplindo anos xa nos vamos dando conta. Pero eu acordome de que o Prestige foi duro, É iso que eu era pequeno, tiña 5 ou 6 anos, pero eu acordome que foi duro igual co das Torres Gemelas. Hai cousas que sabes que son importantes, pero bueno. Que son eventos históricos. Sí. Pero non sei como se é fácil, é dicir, cando ti falas do almanaque ou do Nunca Máis, estás falando de onte. Non sei a ese nivel porque claro, o distanciamento procura obxectividade. Sí. É dicir, se ti vas falar de, pois, que sei, das moedas do rei Fernando de Portugal, pois aí non hai, pode ser, como era unha guerra e tal, pode estar dun lado ou do outro da guerra, pero hai menos emoción. Pero claro, cando falas do Nunca Máis, son cousas que efectivamente tú estás contando que xa naquele momento eras tan pequeniño, pero xa te deches conta que estás vindo un evento histórico. Sí, outro día chegou unha señora que, bueno, que eu traballo nunha biblioteca, teño un club de lectura, vemos unha señora que, bueno, outro día foi cando saliu o libro prácticamente, señora que debía ter alrededor de 50 anos, e díxome, ostras, eu cando vin o Bandeira do Nunca Máis non sabía que era historia iso. Claro, porque a historia que é? É dicir, para moita xente que suele ser historia? Pois o que acabas de dicir ti, cando xa se perde na memoria colectiva, o mellor, cando xa é moitos anos atrás, pero que historia xa é onte, aínda que non houbera un evento importante onte, que non houbera un evento destacado, como pode ser o das Torres Gemelas ou do Prestige, aínda que non houbese un evento destacado ou a morte dun rei, pero a historia xa foi onte. Entonces, claro, cando me dice isto de que a Bandeira do Nunca Máis, eu pensaba que claro, que non era historia, que non era importante. Pois, ostras, foi o lema da manifestación máis grande de Galicia, que é dicir, a primeira foi ela, me parece, e a segunda do Estatuto no 1980, se non me equivoco. É dicir, máis de 200.000 personas reunidas en Santiago. Se iso non é histórico, que entonces que é histórico? Claro. Cando todo Galicia prácticamente, eu creo que non, bueno, algún claro que habería por intereses e polo que fose, pero prácticamente toda Galicia repugnou ese acontecemento, porque por temas pois que fastidiou a costa e que a día de hoxe ainda quedan ali, bueno, ainda hai rochas negras, se vas a pois, Camariñas, ves ali ainda que ainda queda pois restos. É verdad que o mellor, pero claro, foi un desastre ecolóxico dunhas magnitudes históricas moi grandes. Como non vai ser iso historia? O que pasa é que hai que pensar e hai que reflexionar que a historia ao final tamén hai que crear, é dicir, tens que ti saber o que é importante, porque normalmente os historiadores e as historiadoras son os que deciden que é importante, quen determina as cousas que son importantes ou os acontecementos que son importantes. Pois persoas que quizás hai intereses, e eu mesmo reconozo, porque para mí os obxectos que puxo son importantes, porque tamén forma parte da miña personalidade. Enganaríamos se vos dixera que non. Entonces, a historia é bastante subxectiva a hora de contala, pero dentro desa subxectividade, claro que sí, hai quen se nota que traballa dunha maneira máis obxectiva ou intenta traballar dunha maneira máis real, máis sin fanatismo, e despois hai outros que traballan ao servicio da creación dun relato. E justamente, antes de empezar a conversa, falábamos eu perfecto que me estaba contando da conquista da América, que efectivamente, de como se construe o relato por detrás para non quedar mal o reino de Castela, e despois, pois, nas cartas, dices outra cousa. A vida mesma, a vida mesma.
o que se pode ver todos os días, creo eu, tanto en política como, e sobre todo ahora. Que está o tema ese todo que si do PSOE, que si tal, que da corrupción, que si... Si aí, vamos, máis claro non, é dicir, hai unha linguaxe de día e unha linguaxe de noite, unha linguaxe pública e unha linguaxe privada. Eu non sei se é verdad, escutei a Gabriel Rufián que dicía que de 88 políticos, non sei, se algún o viu, de 88, ou se sabe se é verdad, de 88 políticos que entraron na cárcel de Soto de Real, 87 eran do PP e un do PSOE. E agora cambiaron de tal forma o relato que parece que sigue sendo corrupto o que sea, que cando que eu non son ni do PP ni do PSOE, pero que me parece efectivamente que son uns genios por relato, porque ostras, o 99% dos que entraron eran do Partido Popular. Pero claro, agora vai pasar a historia como este PSOE como pues, un dos máis corruptos, o mellor, ou como unha etapa corrupta. Por qué? Porque atoparon, pode haber máis, pero porque en principio atoparon a 2, 3, non? Que pode haber máis, que non digo que o presidente se enterase, que me parece extraño que non se entere o que manda, pero bueno, é un exemplo. E como fai? Porque claro, efectivamente, ti falas dunha cousa moi interesante desde un punto de vista, que é que as fontes non son imparciais. As fontes están aí ao servizo de alguén, non? Antes falábamos das crónicas medievais, que lógicamente se as manda facer un rei, esas crónicas non van falar mal dese rei. Exactamente, claro. E máis, reproducen no presente desa crónica cousas que supostamente son do pasado, pero que fan que explicar ese tempo histórico, non? Sí. Hai casos moi evidentes e moi simpáticos, non? Sí. Por exemplo, na crónica de Afonso III de Galicia, Asturias e León, fálase do Bitiza histórico, non? Do rei Bitiza, que foi un dos últimos reis visigodos, que viveu en Tullo, que o poñen a ceder, de feito, chamañe de todo, pero é porque no tempo de Afonso III había un nobre Bitiza, que se chamaba Bitiza tamén, que era un rebelde contra o rei. Entón, claro, aproveitaban, falaban mal do Bitiza histórico, pero en realidad que querían falar mal era do presente, non? E o historiador, claro, cando se enfronta a esas fontes, sempre ten que ter certa prevención, supoño, non? Sí. Como é o método para, bueno, é un pouco complicada a pregunta, pero supoño que o estudastes, non, na carreira. Como é o método para desprenderse desa parcialidade? Supoño que buscar fontes diversas para un mesmo acontecemento, non? Esa é unha opción, acórdome que esa cuestión xerou bastante debate. Despois había quen dicía que para non caer na subxetividade do historiador o único que debía facer era crónica, é dicir, 1857, conquista de tal, sin análisis, é dicir, puro notariado. Sí, para non cair no que acaba de dicir tú, en falsedades e tal. É dicir, acontecemento cronolóxico, o que pasou e xa está, non vamos a averiguar por qué. É dicir, 1936, está a Guerra Civil, vale, non vamos a analizar o porqué, simplemente estallou. Claro, pero que iso xa é un cronista. Historiador xa é outra evolución. É dicir, xa ten, para min, eu creo que, aínda que haxa certa subxetividade, ten que haber un análisis detrás, e por moito que haxa subxetividade sempre vai haber algo no que eu creo que todos acaben coincidindo, a pesar, xa te digo, a pesar de todo. O exemplo que puxen da Guerra Civil non é moi bo, porque claro, como aínda quedan ecos dese momento, aínda hai moitos intereses aí, aínda hai moitas cousas que tapar, entonces aínda hai historiadores que traballan o servicio tanto do lado como do outro, non digo que, pero ainda hai historiadores que traballan ao servicio, entonces non é moi bo exemplo. Pero se falamos, o que sei, da conquista da América, bueno, tampouco porque usan como relato político tamén, pero un acontecemento que non lle afecta a ninguén, pois sí, é complicado separar. Xa che digo, non hai unha, eu creo que non hai unha receta que sirva, que sea única. No que podes confiar é na honorabilidade, por así dicilo, da persona que fai as cousas. Eu, por moito que sea galeguista, eu non vou mentir en cousas que considere, non vou exagerar, por exemplo, pois, o poder de algún rei de Galicia solo por magnificar o reino de Galicia, porque eu non se pode ser chauvinista tampouco. Entonces iso, queda confiar, que conste que a medida que pasa o tempo xa máis ou menos sabes quen é un historiador ou historiadora honrada, que non sabes que non fai traballos políticos, por así dicirlo, é quen está ao servicio do que está. Tú xa máis ou menos, supoño que conocerás algún. Bueno, e hai outra cousa que explicar, que o pasado case nunca é inmutable, non? Temos a idea de que o pasado está aí e que non se move.
pero o pasado, desde un punto de vista, é algo que queda moi lonxe, é prácticamente un diálogo cun país estranxeiro, non? Sería o pasado é como ten unhas fronteiras, e despois que determinados temas entran e saen do estudo histórico segundo modas. Sí. Por exemplo, hai determinados, tú falabas agora, non? É dicir, a Guerra Civil, a conquista de América, a francesada, son temas que sempre están na axenda mediática española porque son os que sustentan o relato nacional. É dicir, a francesada é a partir de aí crease a Constitución de Cádiz, a Guerra do 36 non deixa de ser o inicio deste réxime, non? Ainda que houve unha transición, pero segue sendo a dinámica nace de aí, non? É dicir, a bandeira que temos hoxe, quen a pon aí é Franco, non? É dicir, o rei tamén. E o rei tamén o pon Franco, efectivamente. Entón, claro, a xente tamén ten que saber iso, non? É dicir, que os temas, incluso os temas que ti escolles no libro, son temas que o mellor, o que falábamos antes, o mellor de 50 anos non se porían e dentro de 20 anos tampouco. Non ten por que ser espurio. Antes estábamos comentando que no caso español hai intereses, bueno, un pouco políticos interesados, non? No teu caso non hai ningún interese máis alá de atender as dinámicas, pero tamén as modas que existen hoxe, non? É dicir, iso é moi importante que se saiba, que determinados temas estudas ou non se estudan, porque hai unha motivación. Por exemplo, hoxe vivimos unha época de estudo da historia climática. Ou das mulleres. Ou da historia das mulleres. Porque, bueno, nun caso é porque estamos como un pouco ameazados e un pouco todos temerosos do que vai a ocorrer co clima, en outro caso porque todos somos conscientes como sociedade que hai unha parte da historia que non se nos contou, ¿no? Sí. Moitas, sí. E despois, dentro de uns anos será, é dicir, pode revitalizarse outro tema e darlle outra volta, ou sacar outros temas. É dicir, sí, iso é cíclico. Agora estamos no momento, pois, o que acabas de dicir tú, historia ecolóxica, historia das mulleres, incluso che diría tamén o mellor de revisión da historia das nacionalidades, en España, digo, o mellor a historia catalana, ou a historia o que ven sendo Euskal Herria, o mellor tamén, ou Galicia, pois estamos dando outra volta ao noso pasado, o mellor. Por exemplo, na historia de Galicia, a pesar de, bueno, a pesar de que últimamente sí que fixeron cousas e tal, é relativamente recente que se fale de Reino de Galicia e demais, ou por menos que se dera un pouco máis de dimensión, ainda que parece así máis tal. Ao final, sí, non teño moito máis que añadir ao que dixeche tú, é verdade? Sí, pero o caso do Reino de Galicia, moita xente non o recorda, pero o primeiro que fala do Reino de Galicia, Camilo Nogueira, que fai un libro divulgativo, que coincide no momento en que o BNG consigue por fin a unión do nacionalismo e empeza a ter certo poder institucional. E cando se consolida, que a partir de Anselmo López Carreira, que fai o famoso libro que publicamos nos Anos a Terra do Reino Medieval, casi coincide coa entrada no poder do bloque. É dicir, que iso tamén hai que telo en conta. É dicir, os intereses dos historiadores coinciden cos momentos históricos. É dicir, no momento que o galeguismo toca poder por primeira vez na historia, porque nunca ata ese momento galeguismo como ideoloxía, non digo que antes non houberon poderes autónomos. Claro, de repente hai unha necesidade de explicar iso, hai unha necesidade de buscar no pasado tamén cimentos que fortalezan a visión do presente, non? Sí, tamén, por exemplo, o Reino Suevo, que aínda que a nós nos pode parecer tamén moi coñecido, foi a finales do século XX que o rescataron. E non se falaba del. Os historiadores españois, cando fixeron o relato, falaron dos suevos así moi de pasada. E como podes falar de pasada dun reino que durou máis de 200 anos e que estuveron máis de 200 anos? Estamos falando de 2 séculos, Claro. 2 séculos. Se nos parece xa que levamos bastante tempo en democracia e que moita xente xa pensa que toda a vida vivimos en democracia, digo os máis novos, que non saben o mellor, que non se interesan por historia, bueno, pois pensan que como normalmente tendemos a pensar que a historia é a nosa vida e un poquinho antes de nós e xa está. Pois o Reino Suevo foi rescatado en 2 séculos, é dicir, 411 hasta 585, e aínda así, en 585 os visigodos dominan o Reino Suevo, e aínda así Anselmo López Carreira di que manteñen esa diferenciación con eles, a pesar de estar unidos baixo. Por que fan iso? Hai razóns políticas, os historiadores daquela época, que xustificar por que España estaba unida, ou, bueno, porque o Reino de España estaba unido, non? Había que justificar esa finalidade. E despois tamén, eu tamén o reconozo, o que acaba de dicir ti, de hai que xustificar, ao final Anselmo López Carreira, pois, bueno, de alguma maneira tamén ten que xustificar, pois, pode ser máis ou menos acertado tamén, pero tamén ten que xustificar, pois, o que acaba de dicir ti, o carácter nacional e histórico de Galicia. Claro, a ver, un historiador pode interpretar, o que pasa que ten que haber os datos, claro que sí. O que dixías ti antes, claro, non pode inventar.
Non podemos de repente inventarnos, pois non sei que historia, non? Sí, sí. A mí gusta, a mí hai veces que vexo cousas na miña zona que ao mellor non sei tal, e dame ganas de dicir, ostras, isto podríame inventar aquí unha historia, sabes, de... Pero non podes, é dicir, non podes conjeturar así como así, tens que sempre cando fagas con datos e con contexto e demais. Para iso está a novela, xa para inventar, non? E depois estaba perfecto para encontrar cousas aí na historia local que ninguén encontra. No, pero se empeza a tirar do fío perfecto. Vamos, se tivese un equipo de 20 historiadores solo para él, imagínate, tería cartografado o país parroquia por parroquia. Por lo menos de que fora Creciente, Cañiza, Arbo. Todo se andará. Falábamos antes da importancia dos grandes acontecementos e de como todos somos conscientes de que estamos diante dun evento histórico, non? O caso de Nunca Máis, o caso das Torres Xemelgas. Pero depois hai elementos que van entrando aí, prácticamente van como calando, como se fose chuvia fina, pero que van marcando o país. Ti, a través do Hórreo, por exemplo, seguramente en algún outro xeto, falas dun fenómeno que é o cambio dos cultivos en Galicia. Creo que todo o mundo sabe hoxe que a pataca e o millo non son originarios da Galicia desde a prehistoria, senón que viñeron da América, pero son fundamentais para entender o devir de Galicia a partir do século XVII e XVIII, non? Sí. De feito, bueno, esta é a miña sensación, cando vou sobre todo aquí no mellor non tanto, ou no mellor equivoco, me meto a pata, pero cando vas así pola zona do rural da miña zona, ou do rural de Galicia, hai bueno, eu fixo moito nas pedras, e a veces teñen pois marcado a cronoloxía e tal, e fíxome moito que son pois, do século XVIII, que dices tú, son do século, é dicir, a Galicia que temos e que chegou a nós, obviamente agora xa mudou moito, pero bueno, que chegou a nós bastante hasta fai pouquiño e tal, deriva moito desa Galicia do século XVIII, a maioría dos hórreos son do século XVIII en diante, a maioría dos cruceiros tamén, a maioría dos muiños, a maioría dos sistemas de regadío tamén. É porque, por que ben apuntaches ti, por a chegada de novos cultivos, como pode ser a patata e o millo, que modificaron, relevaron outros produtos que teñamos aquí nós, outros cultivos, modificaron tamén a forma de traballalos e demais. Efectivamente, non son cambios políticos, como ti ben dicías, importantísimos que deixan a todo o mundo en shock, pero son que paulatinamente van transformando unha sociedade, vanlle dando de comer a unha sociedade que lle facía moita falta comer, e que poden mellorar o gando, incluso. De feito, cando chega o millo, bueno, empezan a ver que se adapta moi ben ás terras galegas, o gando tamén se beneficia del, porque vai poder empezar a comer millor, e vai poder dar mellor produto, mellor carne, leite e demais. Entón é un círculo que se retroalimenta moi ben. Efectivamente, é que cambia Galicia pouco a pouco. E como digo, millo, pode ser outra cousa, que agora non me ven a mente, pero sí. Por rematar de falar do libro, que depois na última parte quería falar da túa outra faceta como divulgador, pero falando do propio libro, non sei se agora unha vez que está funcionando, ademais o libro podemos anunciar que está funcionando tan ben que xa estamos preparando a segunda impresión, bueno, vai haber uns pequenos cambios aí, bueno, de cousas que ao final, lógicamente, pois, escápanse, non sei, bueno, imos corrixilas. Pero non sei, despois deste feedback de falar coa xente, non sei se mellor algún obxecto que cambiarías por outro. Non, digoche de verdade que non. O único que sí que xa dixe noutras ocasións, ao mellor quería falar das feiras en Galicia, porque son moi bonitos, pero creo que o das feiras en Galicia podo coller se fago outro libro para falar das feiras en Galicia. Entonces aí xa o solventaría. Pero non creo que os 30 obxectos non me arrepentí en ningún momento de ningún, incluso hai uns cuantos que tú me aconsellaches e me encantaron. Eu creo que está moi completo, non tocaría ningún, se non diría o mellor na segunda edición de poñer un por outro, pero non. O sea, gústame, de verdade, estou moi contento con todos, incluso a veces, agora con un pouco de distancia, porque isto fixe no ano pasado, con un pouco de distancia, miro e digo, está completo. A verdade é que sí, é un libro moi completo, para a xente que se quera aproximar dunha forma panorámica. Ti falabas ao principio que hai unha parte importante do libro, desde o punto de vista, que é o traballo de Miguel Robledo como ilustrador, que creou unha atmosfera para cada obxecto. Non sei se hai algunha que cando viches ti, non digo que a que che guste máis ou menos, pero aquela que mellor que te sorprendeu máis, aquela que dixeches, carai, nunca se me ocorrería que ilustrase este tema con esta ilustración.
É que son todas moi boas. A ver, a única que é moi sin máis é a primeira, a do biface, porque tampouco había moito máis que facer, non podía facer moito máis, Claro. aí, Miguel. Pero que o resto son, por exemplo, mira, a do carro, porque aparece o carro e o chimpín ao fondo. Claro. Esa, por exemplo, está moi ben. Eu non o faría así. Faría moito peor. Por exemplo, tamén había unha que me encanta moitísimo, que é as neveiras. As neveiras fixo unha ilustración espectacular. Captou moi ben a esencia, o sea, é que no momento que a min imaginei máis esses traballadores poñendo a neve, carrexándoa, encantoume, sí, fixo Miguel, eu xa cho dixi, para min é o 50% ou máis do que transmite o libro, moi bonito, o sea, moi bo ilustrador. Todos damos a noso graniño de area na construcción. Como dixo ao principio, entre os tres fixemos un bo libro. Por lo menos un libro que está gustando e chama a atención. Gonzalo e Maribel estiveron na feira do libro de Vigo, seguro que eles poden contar que o teu libro é dos que máis a xente agarraba para mirar, porque eu creo que sí que chama a atención e apetece, polo menos, non digo compralo, ¿no? Pero polo menos sí, ¿no? Comprar mellor, pero bueno, sí. Pero moitas veces, olles, os libros tamén me custan cartos, ¿no? Sí. O que non custa cartos é verte a ti nas redes sociais. Podes encontrar no YouTube, en iVoox, en Instagram, é dicir, sí. É unha persoa do teu tempo que utilizas as redes sociais pois no beneficio da divulgación de Galicia. Nese sentido, quero che facer varias preguntas. A primeira é, de onde che ven ese ánimo divulgador? Porque ti estudas historia, efectivamente, pero non é común que entre os historiadores galegos especialmente, pero tamén no noso entorno tampouco, sí, que lles apeteza divulgar, apetece contar o que saben. O normal é o contrario. O historiador consegue aprender algo, é dicir, coñecer algo, e garda como un segredo toda a vida. Está intentando vivir toda a vida diso que descubriu. Bueno, porque aí poñémonos o mellor, se eu descubrir algo en particular que a xente me asociara a un tema en concreto, ao mellor eras desa raza. A mellor perfecto pode facelo con o Lobarín. Pero o de divulgar eu creo que foi como unha especie de antes de entrar na carreira en Santiago, pues, eu non conocía a historia de Galicia, nada. Sei que podes decir, bueno, é culpa túa porque os libros estaban aí e tal. Claro, pero é que a historia que recibín foi na escola, e na escola non se falaba de historia de Galicia. Entonces, no momento en que eu descubrín todo o noso pasado, por así decirlo, foi como non quero que sone aquí, pero foi como unha iluminación, é dicir, ostras, se eu non me din cuenta disto, iso que me gusta a historia, se eu cando miraba cousas ao meu redor, na miña parroquia, no meu concello, non atopaba respostas, e agora estou nas atopando, estou vendo que hai aquí un pasado fascinante, que hai un pasado que non ten para nada escaparate, pois hai que facer algo. Eu estudiei, obviamente non tiña pensado así divulgar, pero despois, cando acabei a carreira, dixen eu, bueno, antes de facer o máster, pois podería dedicarme a isto e tal. E aí foi que empecé a facer os podcasts, a falar con historiadores, con historiadoras, e despois xa nas redes sociais. É dicir, nace, non hai moito máis misterio que nace dun autodescubrimento por parte miña e despois de querer transmitilo á xente, de isto teño que conocer a xente, porque se a xente o conoce, a historia é unha ferramenta poderosa, pode cambiar a sociedade, a percepción que temos de Galicia, esa percepción de xente pois humilde, Galicia pobre, o que fose, non, Galicia como sempre unha zona illada da península, mentira total. Vamos, é que de feito, sin ir máis lonxe, Galicia foi escenario bélico, non con guerras así como tal, pero escenario bélico das guerras dos veganos, con Xoán de Gante, cando veo aquí, porque quería controlar Santiago de Compostela, porque se controlaba os portos de Galicia tamén, privaría a Francia de certos produtos, é dicir, Galicia é unha zona estratégica no Atlántico que calquer persona, calquer rei, calquer monarca medianamente inteligente querería. Entonces esas mentiras todas, esa visión centrista da historia, porque claro, a historia estaba ali todo completamente mentira. O sea que nace diso, desa vocación de querer que a xente descubra que non é como yo contaron. Hai unha visión totalmente diferente do que pasou aquí, do que pasa aquí, o sea, é completamente diferente. E despois que moito da historia de Galicia construína
pois iso, xente que nunca viviu aquí, nin conoceu nada de aquí, nin sabe como é o territorio, simplemente, pois, por construir, o sea que, iso. No teu podcast Descifrando a Historia, como ben dis, entrevistas a historiadores e historiadoras, como ves o momento da historiografía galega? É dicir, velo dinámico, velo diverso, ves que hai novas xeracións que están incorporando, notas diferenza cando entrevistas a unha persoa máis consagrada de alguén, un investigador que está comezando? Claro, ao non estar dentro da academia así como tal, non che podo dicir. Non, falo da túa visión cando os entrevistas. Ti entrevistaches os popes da Universidade de Santiago, por exemplo, xente, sí, e despois entrevistas a rapaces que acaban de facer a tesis doutorarse, doctoral, etc. non? Sí. Sí que creo que os rapaces que se acaban de doutorar pois sacan temas máis interesantes, pero algúns que coste que me decepcionaron, porque tampouco é que teñen ao mellor moita profundidade despois, ao mellor tamén é pola xuventude, ao mellor. E os que dices tú, os grandes popes, sí que se lle nota ao mellor máis a profundidade, iso sí, notase máis a profundidade, pero ao mellor menos tamén o ánimo divulgativo, ou a forma de falar é menos cercana, menos, ao final tamén para facer este libro, eu tuve que, por así dicirlo, debullar o lenguaxe científico que empregan os historiadores, que é difícil de entender, e adaptalo para que a xente do común o entenda, porque senón se oi moitas veces que tens que ler as cousas moi detidamente para intentar saber por onde van. Escriben, pois, bueno, que é porque son para eles, escriben para eles. Entonces, para lerse entre eles. Entonces é normal. O sea que non teño moito máis que aportar nese aspecto. O que sí que creo é que os historiadores novos que veñen, as historiadoras, espero que se interesen por sacar novos temas ou por darlle a volta e que se interesen sobre todo polos temas da historia de Galicia. Haberá sempre quen tire para, pero eu creo que necesitamos investigar máis do noso territorio para proliferar, e canto máis debate, polémica e boa, ben entendida, canto máis desacordos, canto máis charlas, congresos e demais sobre a nosa terra, moitísimo mellor. É o meu obxectivo. A divulgación histórica a partir das redes sociais ten a vantaxe do contacto directo coa audiencia, é dicir, a xente escríbeche. Sí. Non sei se aí notas que, a ver, desde un punto de vista a historia, dentro das humanidades é a que máis curiosidade desperta. É dicir, todo o mundo, ao final, cando lle contas unha historia queda atento, porque é algo que debe ir na nosa psicología colectiva, non? Sí. Entón, ao final, cando nos contan unha historia quedamos aí pendentes, e de feito, aquí hai moitas novelas históricas, por exemplo, que é un xénero que se basea niso, non? Na necesidade de reinterpretar o pasado cos ferramentas da ficción. Sí. Eu non sei, nesas interaccións que fas coa tua audiencia, como notas? É dicir, notas que efectivamente hai a xente está como desexosa de saber máis sobre a historia de Galicia, hai temas que ves que triunfan máis que a outros, contanos un pouquinho. Sí, iso que dices é moi certo. De feito, sí que detecto que ao principio sí que dudei, no? Se fago isto non creo que a moita xente lle interese, porque ao final a historia, pois, pero unha vez que empecéi, pois sí que lle interesou a moita xente me escribe, pois, falándome, pois, de X cousa, pois, eu creo que isto, me contaron isto, non sei se ten relación con isto, a xente curiosa, interésalle, a verdade é que non teño queixa ningunha no ámbito das redes sociais, a nivel de interaccións que ten a xente comigo, está sempre moi atenta o que publico para eles saber máis. Pois moita xente me recoñeceu porque lle cambiei a visión en algunha cousa, ou que incluso leu algún libro que eu recomendei para saber máis dun tema ou polo que sexa, e darse de conta de que efectivamente pois nunca se fixeron esas preguntas, e que gracias a que pois eu divulgar cousas que xa están estudadas, pois detectaron iso e cambiou esa perspectiva total. Entonces, nese aspecto, moi ben. Sí. Pois, David, se che parece, damos a oportunidade ao público se quere facerse alguna pregunta ou alguna queixa. Listo. Ou algún afago, tampouco pasa nada, que digan que eres fantástico e maravilloso. Vale, listo. Bueno, xa non teño máis que felicitacións e tal para estas cosas, por ser a obra que é, e por ser a primeira, o principio que vai ser dentro de os que vivan dentro de 50 anos verán unha restra de libros maravillosos teus. E falando do último, digamos, dos académicos, dos que están alrededor da universidade, dos que están todos máis ou menos, ainda que non teñamos, que non estuvemos ali metidos,
pareceme que somos conscientes de que a universidade o que está aí é unha transmisión de un relato que un por outro vai aprendendo o mismo, vai no reproducindo, non se quere enfrentar a cuestionalo, e entonces eso ao final deriva en que efectivamente aquí, estando a Universidade de Compostela no centro de Galicia, nunca a universidade, na Facultade de Historia se fixera a estudiar Historia de Galicia, porque ven as cidades. Entonces, tú que conoces así a xente máis nova, notase un cambio de que haxa moitos dos novos historiadores que se empecen a cuestionar todo o que se foi transmitindo detrás, ou ainda son excepcións e a maioría sigue pensando que o que lle levan contando eses profesores que parten dun relato que foi feito fora e tal. É dicir, que ainda hai moitos que ao mellor siguen por esa... É difícil saber con que determinación unha cousa ou outra, pero o que sí che podo dicir é que moitos dos novos alumnos son deudores deses profesores, porque son os seus directores de tesis, moitos, entonces teñen que continuar ese... É que ese é o problema. Por eso me parece que ao mellor... É difícil cuestionar a persona que che está axudando. Que o máis importante dos relatos de creación e investigación de novo relato, que por esa causa proceda de xente que está fora. Claro, sí, efectivamente. Está fora da academia. Porque os de dentro son discípulos. E os discípulos non van cambiar o relato. Claro, pero non deixa de ser unha cousa triste sí. De que eles teñen recursos para poder facelo mellor. De que reconstruíamos a historia a partir da xente que sí, que está fora, porque non lle debe nada. Porque non lle debe nada a nadie. Porque non lle debe nada a nadie. Porque non lle debe nada. Bueno, pero tamén pode haber historia profesional fora da universidade. É dicir, Anselmo é un caso. Anselmo é historiador profesional, perfecto, pero non estaba dentro da universidade. É dicir, non estaba dando clases na universidade. Camilo Nogueira... Bueno, pero Camilo xa ni sequera historiador, non? Decir, eu creo que Camilo máis ben foi o que prendeu a mecha para que despois Anselmo recollera e fixera unha práctica histórica. Camilo, bueno, fixo de outra maneira, pero Anselmo efectivamente foi o riguroso. Serio, sí. E despois eu creo que hai outra cousa, que o problema é que isto, a ver, iso por unha cuestión biolóxica acabaría. Supoño que nas outras facultades tamén pasa o mesmo, pasará en Dereito, pasará en Biología, pasará en Medicina, pero claro, van morrendo, vanse xubilando, non vamos a decir morrendo, vanse xubilando, e sí que debería haber un recambio, pero sí que é certo que mellor na historia, hai discípulos. A pesar de que te retiras, segues marcando a liña, non? Entón, claro, xa creas un discípulo que é tan papista como Papa, non? Miguel de Compallares. E iso que Pallares, pois, por desgraza e tal. Sí, é dicir, marcas é un pouco, sí, é dicir, os discípulos non se atreveron a cambiar, no, o relato, o que predicaba Jesús, no? Vamos a poñelo. Pois, é o mismo. Eu creo que é basicamente o mismo, eres deudor, debeslle ao mellor o que che axudou a facer a tesis, debeslle esa cousa. É difícil. Porque son os que ao final o van xulgar, e claro, entonces tú estás cómodo nese relato. Se eles teñen uns criterios que teñen aí tamén, ao final vanse guiar por eso. Vas tú, faz unha tesi, pos a parir ao teu profesor, evidentemente vai a aprender. É dicir, entonces eu tamén como persona tamén me encontro a gusto, por exemplo, se eu fora discípulo de Ramón Villares, eu sentiríame moi a gusto respaldado no seu relato, porque así, no, é que, sabes, xa está estudiado, xa está tal. Nadie te iba a criticar. Claro, nadie vai criticar, eu estou a gusto nese tal, pero é moi certo que distí, de que moitas veces as innovacións, tanto de historia como tamén como dicía César, pasa en todos lados, en todos os é moi difícil salirse dese, entonces veñen de fora, por qué? Porque de fora non lle debemos nada a nadie. Entonces, aí está a cuestión. E os de dentro, claro, unha vez que ven xente de fora, critican a xente de fora, xa sabes. Alguna cuestión máis? Bueno, comentar sobre o que estades a dicir, que claro, o labor de historiador é complicado, ser o objetivo do camino de que é difícil. O historiador é sendo un intermediario, ¿no?, entre a documentación histórica e o público que lee. E digo isto na miña experiencia persoal, que leo moita historia, como non son historiador profesional, pois non vou moito ás fontes, non tive moito acceso, mas nos últimos anos hai acceso a través de internet, por a historia, polo menos, do último século, a través de documentación, por exemplo, na página de Galiciana, que hai moitos xornais históricos de galeguismo. Estou levando moitas sorpresas, porque estou lendo todo iso. Eu coñecía toda esa historia polo que escribiu Beramendi, Núñez Seixas, que me parecía moi interesante,
mas a transmisión das fontes non sempre é totalmente obxectiva nin total. Estou descubrindo cousas moi interesantes, lendo a prensa dos nacionalistas galegos de Cuba, de Buenos Aires, lendo o que eles escribían, non o que me contaban que escribían, que non digo que manipulasen, non manipulaban, pero resumen a súa maneira e dan importancia que querían. Estaba convencido que, por exemplo, en Cuba había 4 independentistas, Fuku Gómez e 4 todos, non eran nin tan poucos e tan pouco importantes, polo menos nun período, a través da prensa que escribiron de Nós, de Terra Galega, que está agora disponível na internet, en galiciano, por exemplo. E é moi interesante seguir as fontes e ver que o labor do historiador é importante, pero non deixa de ser un intermediario que con boa fe mesmo non sempre transmite con total objetividade ou con toda a profundidade que se debería. É o que dicía ao principio de casi de todo, que é quen determina que é importante. Por qué? É dicir, porque Núñez Seixas ou meramente determinan que destas fontes van meter estas deixadas fora. Son cuestións personales, subjetivas, non sabemos... Eu tamén o fago, é dicir, cos obxectos, por que escollen estes obxectos ou non outros? Hai unha cuestión subjetiva detrás, é imposible. Despois, é que é verdad que dentro desa subjetividade tú podes traballar cun criterio moito mellor que outros. Hai historiadores que eu, sobre todo de ámbito nacional, que para mí non teñen moita credibilidade, porque hai cousas que non se sosteñen, pero, a pesar disso, é totalmente o que dicía. Ou, por exemplo, isto falaba con Manuel Gago cando fixo a exposición aquí en Vigo de Galicia 100, claro, dixenlle estes obxectos que nos escolleu e por qué. É dicir, Vigo no tempo, perdón. Sí. Por que escolleches tú? Non, fun escollendo eu, claro, porque tú viches importancia neles, pero a mellor ve outra persona e ve que... Eu vin cousas que do meu punto de vista parecen relevantes que non estaban. Por exemplo. Claro, eu iso dixo, claro, é que quero... Era moi persoal. Claro, ele dixo, pero foi honesto como estou sendo, ele dixo, bueno, eu vin isto tal. Mas pode haber uns criterios, non? Porque son importantes, eu podo dicir por que para min hai cousas importantes que non estaban, en base a que algo que é subjetivo pero que ten tamén certa objetividade. Son subjetivos pero importantes, son criterios importantes. Sí, é que a mí gustaban os obxectos, pero sí que a verdad, como yo non coñería outro no canto en vez dun cadro de tal, pois coñería outra cousa. Pero, xa te digo, o día de mañá fago esa exposición, chega unha persona, pois mira, este centrouse demasiado aquí, que eu puxo outra cousa, eu poñería outra cousa. Xa te digo que vai pasar sempre. E como dicía el, no fútbol igual, que eu quitaría este, poñería este, non vendería este. De todos os xeitos é conveniente sempre ir ás fontes. Sí, o acceso é fácil porque non tes... Ou Pares, non sei se conoces o portal de Pares. Pares, non? Pois o portal de Pares é parecido a Galiciana, pero con documentos máis antigos incluso, xa ben podes ver. Os arquivos españoles. Sí, arquivos, podes atopar cousas de Galicia, podes atopar cousas de Galicia. Xa hai que ter mellor vista, porque xa son... Sí, xa a letriña xa é regular. É que é perfecto, pero xa moito, os manuscritos eses. Sí, eu tamén os anos danche, acabas interpretando mellor que a inteligencia artificial. Sí. Sí, porque ás veces incluso cousas que pensamos que están moi sabidas e que son así, despois, de repente hai un que despois de anos volve a fonte e dase conta de que houve unha malinterpretación. Non, por eso é que nas fontes... O teléfono roto, non? É dicir, que se foi repetindo unha cousa, é dicir, que nas fontes non era certo. E o perfecto diso sabe mal. Utilízase un libro, pon unha cita de documento tal, que colle unha cousa. A mí particularmente, eu vexo eso, parece interesante, pero vou buscar o documento original, porque seguro que ten un montón de cousas que non están aí, e que a mí me interesan máis. Claro, exactamente aquí. Entón, por eso agora que temos, en certa medida, va a ser uns medios, aínda non se pode acceder a todo, pero hai bastantes, e se hai posibilidade, non coller a cita que puxo outro ali, senón ir buscar con ese documento que aí non está. Iso que diste tamén dá prestigio. Sabes, o de citar unha cita que colleu outro, dá prestigio. Se eu millares, nadie me cuestiona. Efectivamente. Ou se poño así Seixas. Así se transmiten as burradas que se transmiten, porque ao que escribiu un día, despois os outros van a copiar de mano. Todo iso ten unha repercusión en países como o noso, que necesita elementos identitarios, ten unha repercusión moi grande. Unha cousa que tamén, indo ás fontes,
coñecín e que nunca me contaran é que nas orixes da historia antiga nós éramos lusitanos. Eu pensaba, nos os contamos, os éramos portugueses, ya que nas primeiras fontes é todo o occidente da península e que mesmo na conquista en Galicia está dentro da Lusitania. Entón, iso tamén ten repercusión cara a identidade e o pensamento actual. Sí, sí. O que falabas do Reino Suevo. Sí, por exemplo, claro, o do Reino Suevo, non sei quen foi exactamente, porque eu confundo, non sei se foi Modesto Lafuente ou outro, que tamén era desa época. Modesto Lafuente foi o que te tachou onde poñía pero foi o que... No, claro, pero estou falando do Reino Suevo. Non sei quen foi, No non sei mapa. se foi Modesto Lafuente ou foi outro tamén desa época, que puxo o Reino Suevo salvaxes e sanguinarios. Xa está. Bueno, e despois de repente ves que Paulo Orosio dice que non, que viñeron, pactaron ca xente, dedicaronse ao campo e cultivaron e xa está. A quen lle crees? Isto é todo por interés. Pois uns estaban máis cerca do poder, outros menos. Ao final, pois os suevos son os inimigos dos romanos, os suevos e o resto, vamos, o resto das tribus que entraron, alanos, vándalos e visigodos e godos que entraron. Por qué? Porque, pois, ao final, pensamos que é outra cuestión moi interesante que me gustaría que algún historiador fixese. Canto temos nós aínda de romanos? Temos bastante, e sobre todo na concepción de moitas cousas, e incluso na construción de lendas. Cando se fala do outro, quen era ese outro? Pois, ao millor, cando se fala de mouros ou cristianos, ao millor os cristianos eran os romanos e os mouros eran os que estaban ali antes de que chegaran eles. Cousas destas, que quedan no relato oral e que pouco a pouco se vai tecendo hasta chegar a nós. O sea que, despois o dereito tamén, os romanos influíron moito no noso dereito, no dereito como tal. Moitas cousas, moi interesantes. Non sei se... Tócache a ti, senón vas quedar mal. Non, É unha broma, non. senón nada. Ese non? Nada, listo, sí. Bueno, moitísimas Bueno, gracias, gracias por virdes.